Boa tarde, señor conselleiro. Hoxe o señor Feijóo non contestou a sinxela pregunta de cantos megavatios se instalaron do seu concurso. E manifestou, sin poñerse colorado, que a causa foi que non se cobran primas e que non estaba solucionada a evacuación da enerxía producida. Mentiras e máis mentiras para non asumir as responsabilidades de causar un grave dano ao país. Cando vostedes chegaron o goberno, anularon o concurso aprobado polo anterior goberno e desenvolveron o seu propio concurso. O tempo demostrou que o seu proceder foi chafalleiro e acabou por ser sumamente perxudicial para a economía do país. Unha sentencia do Tribunal Supremo declarou ilegal a suspensión do concurso do bipartito por ocorrer en desviación de poder. É dicir, a súa resolución de suspensión é nula de pleno dereito. Haxa 17, 18 ou 80 sentencias no sentido contrario. É nula de pleno dereito. A sentencia abre a porta a reclamación de empresas polos gastos nos que incorreron no concurso e por lucro cesante, como xa está ocorrendo. Xa hai varias empresas que teñen interpostas ditas reclamacións patrimoniais e o tempo dirá o que nos costa a todos os galegos e as galegas as súas accións. Por outra banda, recentemente o Tribunal Superior de Justicia de Galicia dictaba unha sentencia onde anulaba a resolución do seu concurso na que ordenaba a retroacción das actuacións á fase de valoracións. É un novo golpe á política do Partido Popular no sector eólico, un novo golpe para o país. O contido da sentencia é demoledor coas actuacións da Comisión e, polo tanto, da Consellería da que vostede forma parte, e considera que a resolución das valoracións resulta arbitraria e contraria ao principio de igualdade de trato. Unha comisión que non atendeu o seu cometido. Esta sentencia agrava moito máis a situación do sector, ao que aboca un laberinto xurídico e de novos recursos das empresas, tanto as concesionarias como a non. Temos un sector paralizado, nun sector onde se podía estar creando emprego e riqueza, como no resto de Europa. A súa aposta de modificación da Lei 8/2009 como solución para desatascar o concurso non serveu de nada. Cero megavatios instalados do seu concurso. Ante isto, o primeiro que pedimos é que dende o Goberno se asuman responsabilidades políticas polas súas accións, que se valore a situación con honestidade. Que lle parece a situación do sector eólico actualmente, señor conselleiro? Que plans teñen de futuro para que neste país non se paralice a produción de enerxías renovables tan necesarias para este país, tan necesarias para reducir a dependencia enerxética, tan necesarias para crear emprego de calidade neste país? Isto é produto único e exclusivamente de decisións políticas administrativas dos gobernos do Partido Popular. Somos unha illa en Europa de parálise nas renovables. No resto de Europa hai un auténtico boom actualmente, señor conselleiro.